Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Encamiñeime cara á porta a modo para non enturbiar a paz desidiosa do local, a modo para non ser vista e saír ilesa. «Quería vostede algo?» preguntou unha voz de home amable. Virei cara á barra, botando unha ollada aos 3 homes das mesas que seguían ca cabeza baixa. Na barra, o home recompuxérase nun galán de novela antiga, cun aquel de perdedor. «Non, creo que me enganei de sitio», dixen mirándoo. «É raro entrar aquí por equivocación», respondiu serio, aínda que con aire amable. «Eu buscaba de Torval», expliquei. «Esta é», confirmou o home con naturalidade, sen retranca que insinuase que había un letreiro na porta. «Sí, xa, pero...» comecei a dicir. «Pero?» preguntou con certa impaciencia. «Pero que creo que me gastaron unha brincadeira», dixen por fin. E logo? Volviu preguntar como guiándome a unha deducción obvia. Sentime atrapada entre o querer falar e non querer dicir nada. Se era unha brincadeira, no mellor dos casos, aqueles 4 homes non pararían de rir de min. Se a cousa tiña máis consecuencias, non daría saído do local, por moi aletargados que estivesen os 3 homes das mesas. O corazón comezou a latexar rápido, e o sangue atallou deixando a cabeza a un lado. «Ñáñaras!» Berrei como a quen berra un insulto a alguén poderoso, encamiñando a fuxida antes de rematar a palabra. Os 2 homes que compartían a mesa confirmaron as miñas sospeitas, despertaron do coma etílico atrancando a porta nun pestanexo. «Benvida, Rita», saudou cunha inclinación de cabeza o home de detrás da barra. «Son o fillo de Torval, non lle cambiei o nome porque nos entendemos mellor así. De calquera xeito, é comigo con quen tes que falar». O outro home, o que bebía só nunha mesa, nin se inmutou. Os 2 da porta, inexpresivos, tapiaban a entrada como o remate dun ano de adoración. «Senta», convidou sinalando unha mesa. «Tardaches algo máis do que esperábamos». «Xa che dixen que era mellor non poñerlle a nota en clave», dixo o da mesa sen quitarlle o ollo ao vaso. «A seguridade antes que nada», dixo un dos da porta. «Estás empapada», dixo poñendo a man sobre o meu brazo. A miña muller saiu, pero cando chegue, igual che pode prestar algo. «Vale», balbuceei. Mentres, imos adiantando o traballo. «Nós», dixo sinalando os compañeiros, «tamén vivimos na cidade». «Ti non», volviu a espetar o home só. «Eu non, meu pai. Sabemos quen és, non contábamos con que marchases, porque a verdade é que nos eras máis útil dentro. Facías moi ben o teu traballo. Imagino que che pasou algo, tesnos que contar. De calquera xeito, a facción externa da Garda Amarela anda sobre a túa pista. Non é que teña moita influencia aquí, pero se te localizan lévante de volta sen que ninguén se decate. E dependendo do motivo da túa fuxida...» Deixou de falar, como dando a entender o meu final. «Dependendo do motivo nada, van a executar», sentenciou o home só. Sorrín. Ese era o final indiscutible. «A este, parecelle que a cidade é como antes. Habías pasar uns días alí, a ver se espabilabas». Rifouse con paixón. O fillo de Torval chegouse ao vello e doulle unhas palmadas nas costas. «Avó, non che volvo poñer callos, que os chapas, e despois o bicho ácido», dixo con agarimo. O vello suavizóuselle o xesto e pediulle máis bebida.